presidente que, lonxe de actuar con responsabilidade e transparencia, prefire manterse no cargo a calquera prezo, tal e como demostrou no seu congreso, foi capaz de comprar o apoio de alcaldes con convenios a porta pechada con diñeiro público para manterse á fronte da Diputación e do Partido Socialista en Lugo. E aínda así non ganou con moita ventaxa. Debo tipo, claro, como dice vostede, é moi nova, pero non se preocupe, que eso curase co tempo. Iso é unha enfermedade que pasa co tempo seguro, pero xa verá como se vai curar, vai se curar co tempo. Positivo todo moi pouco a señora Grueira, non? Por certo, fixeron unha tortilla mal feita, a ver se vai facendo mellor. A ver, eu que non sei como a señora Grueira se atreve a decir o que dice, que usted se mira ao espello. A ver, de verdad, se isto é un circo, usted fan é un circo. É que estas cosas hai que saber un poquinho do que se fala, non sabe? Señora Nicole, todo usted prepararon aí, redactaron unhas cousas que tiña que decir, porque todo isto non o sabe. Prepararon, a mí me parece ben, usted interpretou no... Señor Tome, por favor, mantenga el respeto a los miembros de la comisión. Estou faltando ao respeto, estou dicindo que lle prepararon a intervención. Creo que está resentida porque non gana as eleccións en Pol. E xa lle digo, eu creo que non vai volver a ganar. Así que faga méritos para seguir aquí no Parlamento e xa está, se non hai problema.